Adaptarme, fantástico. Aprendí cousas que non sabía aquí no Obradoiro Este. E bueno, temos tamén que moito ainda que escalar. O problema da violencia machista é un problema do conxunto da sociedade. Entón, a solución ten que vir tamén da cidadanía en xeral. Temos que ser todos e todas, homes, mulleres, e sobre todo as institucións tamén, poñer todos os recursos suficientes a disposición. Nos traballamos sempre, non pode ser de outra maneira, co ámbito educativo, porque unha das primeiras ferramentas que hai para combater a violencia e empezar a educar noutro tipo de conductas e promover a igualdade real entre homens e mulleres ten que ser dende a mocidade e dende as xeracións máis novas. Foi moi interesante como a través da imaxe empezamos a traballar coas ideas e cos estereotipos que están na sociedade e como a través de crear imaxes podemos conseguir cambiar esa sociedade. E bueno, foi moi interesante traballar con tantos colectivos diferentes de mulleres que ao final sí que temos todas moitísimas cousas en común e sobre todo o proceso de estar sentadas nunha mesa traballando xuntas man a man foi super interesante e enriquecedor por poder falar, estar, ver que recortar, pegar, ver como pensan, ter ideas. Utilizar o problema super grave que estamos vivindo desde fai moitos anos. Penso que estas campañas son necesarias, a veces non moi visible, porque se oculta primeiro pola propia muller e despois pola familia que non quere admitir que ten un maltratador, porque el suele ser, cara aos amigos e familia, unha persona moi agradable, moi amable, pero despois no ámbito familiar, pois, un verdugo. O proxecto da campaña do 25N, Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres, será ao redor de tres patas. Unha delas que é fundamental é traballar coa xuventude, porque entendemos que a educación é imprescindible na prevención e erradicación da violencia. E porque detectouse que entre os xóvenes todavía seguen estereotipos que provocan desigualdades nas relacións posibles situacións de violencia. Non somos mulleres en igualdade de apoio, coñecemos o proxecto a través do Consello da Muller. Gústanos colaborar con todos os proxectos que impulsa o Concello, o CIM, bueno, parece-nos unha actividade moi atractiva para visibilizar, en este caso, oito das violencias. É un tema actual, a nos tocou traballar a violencia vicaria. Gústanos traballar durante todo o ano as violencias, traballar coa muller, porque non só hai que pensar nisto no 25N nin no 8 de marzo, sino que é un tema que hai que visibilizar e ter en conta durante todo o ano. Nos aquí traballamos con víctimas que na súa maioría non suelen ter unha orde de protección, a maioría porque non denunciaron, moitas delas porque denunciaron e non tiveron ese reconhecemento por parte das institucións. Co cal se genera un vacío no sentido de que eses menores que están a padecer violencia vicaria tampouco son reconhecidos como violencia vicaria. Que sucede con todo isto? Pois que enlazamos agora o termo de violencia institucional. Ao final, as institucións estamos aí intentando paliar determinadas cousas, pero as burocracias, os frenos, o non saber, moitas veces o non saber, pois provocan que en vez de intentar solucionar problemas, pois estemos poñendo paus nas rodas. Unha mala formación de profesionais, unha mala formación nos turnos de oficio para as abogadas e os abogados que atenden as víctimas, unha mala formación para as Garda Civil, policías que están a recoller as denuncias. É como a necesidade de que o engranaxe sexa tan perfecto, ¿no? En ese sentido, que todo el mundo esté a trabajar en una misma línea para poder llegar a meta, que conseguir la reducción de los casos de violencia.